Encontrámonos na sexta partida do Campeonato do Mundo disputado entre Magnus Carlsen e o ruso Jan Nepomniachtchi. Estamos nun campeonato do mundo, a verdade que absolutamente increíble. Estamos na sexta partida, as 5 anteriores, aínda que agora, como sabemos xa o resultado, foron certamente igualadas, inclusive o ruso tivo ventaxa en moitas delas, pero a experiencia en finais do noruego Magnus Carlsen fixo entablar todas. Pero encontrámonos nunha posición certamente moi interesante. É que estamos na xogada 120. Ya Nepomniachtchi ten unha dama e Magnus Carlsen, que xoga a ganar, ten un cabalo, unha torre e 2 peóns. Así, o noruego, o obxectivo del é coordinar as pezas tan ben para que, sen que dea jaque o ruso Jan Nepomniachtchi, intentar avanzar os peóns. E que eu, cando estaba vendo esta partida en directo, preguntábame por que non avanzaba directamente os peóns. É que o problema é que a dama ten tanto movimento que se o rei non está seguro ou vai haber jaques interminables que vai levar obviamente a tablas, ou, se non se dá esa circunstancia, a dama vai capturar algúns dos peóns e a clave da posición é que non pode capturar ningún dos dous peóns, porque senón 100% van ser tablas. É que aquí Magnus Carlsen, consciente do número de xogadas que levaba e da dificultade que tiña tanto para el, inclusive para as máquinas de calcular algún plan, foi consciente desta situación e preferiu, antes de avanzar os peóns, é dicir, estamos cos peóns aínda en F4 e en E4, decidiu priorizar esa protexida do rei antes que avanzar rapidamente os peóns. Así, vamos comezar rapidamente anta ver o plan de Magnus Carlsen, que é absolutamente espectacular. Cabalo G3, dá o jaque, protexe o rei, dá o jaque, protexe a torre, dá outro jaque, rei G2 e vai sen jaque a B7. E aquí encontramos a maxia dun plan que é absolutamente demencial. Parece unha xogada das xogadas máis sinxelas que vimos ata agora nestes episodios, pero a verdade é que ten unha complexidade brutal. É dicir, é absolutamente de máquina. A xogada é torre de 2. Torre de 2 é absolutamente un bocata e cardinal, é dicir, unha xogada preciosa. Por que? Porque a clave da posición de Magnus Carlsen era a protección do rei. E coa torre en D2, a clave que quere protexerse dos jaques coa torre por diante. É intentar levar o rei cara adiante e no momento en que a dama intenta dar jaque, a torre vai protexer. E a torre está tamén protexida por este cabalo por si sucede algunha cousa. E con esa estructura, é dicir, a torre por diante, o cabalo por detrás, o rei por medio, intentar avanzar os peones como así sucede na partida. Dama B3, e aquí xa introduce esa idea, é dicir, pasar a torre por quinta fila e así avanzar o rei, porque vemos como os dous peóns están protegidos. Dá o jaque, volve dar o jaque e avanza o peón, porque os dous están protegidos. Esa a clave. Dá o jaque e aquí a habilidade de Magnus Carlsen para intentarse protexer coa torre porque xa está en quinta fila. Avanza Jan Nepomniachtchi, consciente xa a máquina de que é unha jugada medio dudosa, aínda que é casi parece a única xogada porque está atacando, bueno, aínda que non está atacando conscientemente agora esa torre, pode facelo nun futuro se o cabalo se move. E tamén tapona un pouco o avance do peón de E. Pero a clave é que eso, avanza o rei, dá o jaque e protexe co cabalo, dalle igual a torre, protexe co cabalo, bueno, consciente de que tamén o peón de F4 estaba colgando, e protexe coa torre e co cabalo ese peón de F4. Quita aquí, neste momento, a ameaza sobre o rei
E aquí hai unha xogada absolutamente fermosísima. Magnus Carlsen di, dame igual a torre, avanzo este peón a E6, vos pensaredes, bueno, pero está tolo este tipo. Pero non, porque se captura, hai o jaque, o doble, e isto está completamente ganado para Magnus Carlsen. É unha xogada absolutamente de locos. Entón, consciente Jan Nepomniachtchi desto, aínda que sabedor de que vai perder, comete, segundo as máquinas, un erro, que non un erro porque a única xogada posible sen deixarte a dama, pasa a torre agora novamente por séptima fila, o rei saese da ameaza, avanza outra vez o outro peón, o cabalo, isto tamén é unha xogada absolutamente brutal, o cálculo de Magnus Carlsen con 2 minutos é sensacional, porque a idea do rei, vos pensaredes que ao mellor dá jaques interminables, o problema desta posición é dicir, se dá jaques e non pode defenderse, as pezas brancas non vai haber forma de ganalo, pero Magnus Carlsen o que se intenta é refuxiar, vai facer esta serie de xogadas para refuxiarse ou co cabalo ou se lle deixan refuxiarse en G8, F8 ou H8. Neste momento, Jan Nepomniachtchi, consciente do plan e de que na próxima xogada vai avanzar o peón, non pode refuxiarse porque está o cabalo. Entón, vai coronar, rendiuse. E este foi, para moitos, o principio do fin de Jan Nepomniachtchi, que completamente en forma, podíamos decir, depresiva, xadrecísticamente, pois foise afundindo nun barco que nunca foi pa diante e que finalmente acabou dando o último título mundial a Magnus Carlsen. Espero que vos gustase e cuidadevos. Un saúdo.